a Radio Escolar Rebolondas da Comunidade Educativa do IES Isidro Parga Pondal. Hoxe ante os micrófonos Pablo Iglesias e Maseu Basi, profesora de Pablo durante a súa etapa educativa. Para min é unha satisfacción moi grande entrevistar a Pablo, un dos meus mellores alumnos e dos máis queridos, porque ademais recórdame moito a súa irmán Laura, da que tamén fun profesora e coa que garda un entrañable parecido. O motivo desta entrevista é o seu Premio Excelencia da Universidade da Coruña a mellor nota de admisión no grao de Educación Primaria do curso 2020-21. Hoxe está aquí, connosco, para contarnos de primeira man a súa experiencia. Benvido a Rebolondas, Pablo. Hola, Basi. Benvido, bons días. Permitídeme que comece dicíndovos que Pablo foi alumno do noso centro durante 6 anos e agora está realizando un grao de educación primaria. É un alumno brillante e así o demostra a súa matrícula de honra en segundo de bacharelato. Mas sempre destacarei del a súa solidariedade, o seu respeto e, sobre todo, o seu saber estar. En primeiro lugar, benvido, Pablo, e moitas grazas por estar hoxe aquí. Comezaremos preguntándoche que supuxo para ti este premio tan importante, por suposto, para ti e tamén para nós, para todos os que participamos no teu proceso educativo. Pois a verdade é que é unha boa recompensa, porque desta maneira estánche recompensando dunha maneira especial todo o traballo durante a tua etapa educativa de bacharelato. É o esforzo que todos nós facemos, pero ser unha nota especial, pois tamén está ben que despois te recompensen desa maneira o teu traballo. Claro que sí, moi ben. Bueno, se te parece, pasamos agora a túa estancia no Parga Pondal. Poderías falarnos da túa experiencia como alumno do noso centro, Pablo? Sí. Ao principio non sabes moi ben como vai a cousa, entras con medo, con nervios, pero aquí en moi pouco tempo te reciben moi ben e pasase volando. E despois en bacharelato xa é distinto porque tens que aplicarte, pero tamén todo moi familiar e faise moi fácil. Moi ben, estupendo, perfecto. Cales foron as materias que máis che... Bueno, en principio, que máis che gustaron? Eu sempre fun máis de letras que de ciencias. Sei no. Pois eso, os profesores de letras pois axudanos moito, tamén os de ciencias, ainda que non eran as miñas favoritas porque non se me dá tan ben, pero sí, traballar hai que traballar, pero faise todo moi fácil aquí. Os profesores axudan, poñen todo da súa man e levannos, por así dicilo, guiados da man. Que alegría, que satisfacción. Bueno, Pablo, en principio, cal foi o motivo da túa elección a hora de comezar os teus estudos universitarios? Porque eu, que te coñezo desde hai moito tempo, creo recordar que desde moi pequeno xa tiñas decidido que querías ser mestre, non? Sí, porque sempre me gustou ensinar e facíame sentir moi ben cando ensinaba alguna persoa e entendía-o, se non era capaz de entendelo. Entón, desde aí descubrín que eso era o meu, que era o que quería. Eu, como mestra túa, percibino que sempre tratabas de axudar aos teus compañeros, daí que na túa introdución pois puxera que eras un alumno moi solidario, Pablo, moi solidario. Agora que seas alumno universitario, que é o que máis te sorprende desta nova etapa educativa? Está sendo unha experiencia positiva? Sí, a verdade que está sendo positiva, unha etapa diferente, porque é moi distinto ao instituto, xa que aí como que eres moito máis libre. E na miña carreira, desa maneira non tanto, porque a asistencia a clase é obrigatoria. Noutras carreiras xa non é obrigatoria, entón a xente falta moito máis. Pero ainda así, sí que
os profesores non te levan tanto da man, eles lle dan a súa clase e remata, ti despois tens que buscarte a vida para conseguir os apuntes, as dúbidas resolvelas e todo iso. Entón, é como un traballo moito máis autónomo, pero tamén, se sabes levalo ben, pois moi produtivo. Pero tedes titores tamén, non? No grado. Non, titores non. Non hai ningún tipo de titoría. Vale. Bueno, estamos nunha pandemia, está claro, non? Entón, este insólito contexto que estamos vivindo afecta de alguna maneira, de algún xeito, as túas expectativas como estudante? Como se vive desde a facultade esta situación? Sí, é moi distinto, porque nós, por exemplo, este ano temos moi pouca clase presencial. Temos non máis de 1 hora e media ao día presencialmente e algunhas materias incluso todo online. Entón, iso sí que fai que perda un pouco eso de a relación entre xa os compañeiros e mesmo co mestre e ca materia, porque moitas veces non facemos prácticas, non aplicamos os coñecementos que estudamos. Entón, iso sí que perde un pouco. Sí. Bueno, nós tamén nos pasa desde aquí, claro está. Cal foi o que é o que máis te sorprende do sistema educativo universitario, Pablo? Pois, iso... O que máis chama a túa atención? A liberdade que hai, que deixan, ti podes estar todo o curso sen fazer nada, ninguén che vai dicir nada, pero despois, ao final de todo, xuntanse todos os exames, todas as materias, levas un chasco, porque ti dices, vale, pois que fácil, non estou facendo nada todo o curso, pero claro, chega ao final e tes todo aí, entonces como que tes que ser ti responsable e saber dicir, vale, pois vou intentar levar as cousas ao día, vou intentar ir facendo, porque senón ao final vai pasar o que me vai pasar. Pero ti é responsable e vas a seguir, bueno, tes a materia, estou segurísima, organizada, o día, etc. Eu sei que ainda é moi pronto, pero, porque, bueno, levas ainda, pois eso, un curso, pero poderías destacar deste primeiro ano, deste primeiro curso escolar, algúns aspectos positivos e algún negativo que esteas xa a experimentar? Sí, como aspecto positivo, eu diría que na miña carreira en concreto facemos moitos traballos. Entonces, relacionarse en todo momento cos compañeiros, tanto dentro e fora da clase, para quedar a facer os traballos, saber entenderse entre todos, moitas veces é complicado, pero disso se trata, ir aprendendo e ao final chegar todos a un acordo. Iso como positivo, e como negativo, pois, di eso que non nos vemos tanto, que só temos, entón, non hai tanta, en algúns grupos non hai tanta relación entre nós, entón eu cambiaría eso. Pero o resto non. Pois creo que xa me contestaches creo que a unha das últimas preguntas, porque a pregunta era que cambiarías na práctica diaria e está claro a túa contestación, non? Entón, se che parece, pois, bueno, imos achegándonos ao final desta charla. Así que, Pablo, por que lle recomendarías esta carreira aos alumnos que nos temos aquí no Instituto? En primeiro momento, tens que ter claro que che gusta eso, non me metería en ninguna carreira porque teña saídas ou... É un punto a ter en conta, pero o primeiro todo que diría é que che guste. Porque se non che guste, despois, por moito que teña saídas, non vas estar contento. Entón, eso, recomendaría porque é unha carreira na que tens que traballar. Moita xente pensa que o magisterio que é facer collares de macarróns. Eu de momento non fixen ningún. Pero eso, tens que traballar, porque son moitos traballos. É certo que exames non é como noutras carreiras que hai exames ao longo do curso, senón que temos ao final, o exame final e listo, pero sí que gran parte da nota se basa en realizar traballos e saber expoñelos. Entonces, que teñan iso claro, que traballar hai que traballar, que teñen que perder o medo a falar en público, porque iso ímolo utilizar moito, pero é unha carreira moi bonita. E moi vocacional, Pablo. Sí. Moi vocacional, non? Porque se realmente non tes esa vocación e sobre todo esa motivación, pois a carreira non vai adiante e vai acorde cos
sobre todo cos teus pensamentos, non? Que queres dedicarte á docencia, entón, bueno. E xa para ir rematando un poquinho, Pablo, que consello lle darías aos rapaces que agora están estudando esta última etapa educativa, pelexando por unhas décimas para intentar, poder estudar o que realmente lles gusta, o que queren? Pois eu diríalle que agora que non queda nada, pois que se esforcen o máximo que poidan, porque unha décima, estudiarse ao mellor un tema que non tiñan pensado que entra, pois pode dar unhas décimas máis que a hora de entrar nunha carreira moita competencia, xente que se queda fora por décimas ou incluso menos, é que lle pode afectar moito. Entón, agora que non se relaxen, que ora é o sprint final, e que vayan a por a máxima nota posible. Espero que te escoiten, para que non teñan algo disto. Esperemos. Bueno, Pablo, pois gracias por esta conversa, gracias por achegarnos as túas experiencias. Despedímonos desexándoche toda sorte na nova andaina que estás comezando a percorrer. Estou segura de que serás un mestre, e como eu sempre digo, un mestre con mayúsculas. E a todos vos, ata aquí o noso programa. Moitas grazas por escoitarnos. E esperámosvos na próxima entrevista. Chao, chao. Chao, chao. E boa tarde a todos.